tú te fijas as plantas e todo o que hai. Este pobre tiña vida, tú ves as poesías... É grande. A ver, se arderon 120 viviendas, xa me dirás tú o que hai. Esta é a casa onde... A túa? Esta é a miña casa. Isto era unha galería toda de castaño. Dicías tú que esa madeira que xa non se volve a recuperar. No, esa madeira é que agora non hai, porque ten que ser de manso, non pode ser destes bravos que nacen. Ten que ser enxertado o castañeiro e despois que os anos que tiran para facer esas vigas. Dices canto pasaron ardendo estas vigas? Levaban 3 días ardendo e resistíanse a caer. Ya ben, ves que non acabaron de... que ainda se resistiron a arder de todo. Isto todo, a ver, era feito polo meu pai. Está en bo estado, ademais. Non, era bella, nin mal. Non, é que, ademais, tiñas que ver as portas que tiña. Tú decíasme que os primeiros días casi non podías nin vir aquí. Normal, por outra parte. Hoxe, máis ou menos... Era imposible porque me entraba unha angustia e Afrontalo, sí. Era imposible afrontar todo isto. Vas aceptando, agora xa podes falar, pero é que eu entonces tartamudeaba. Que a miña cabeza sí sabía o que tiña que dicir, pero non me salían as palabras, tartamudeaba. Quedou todo aí, pero máis eso é a casa o que esas paredes contiñen ya todo o que... Que significaban para ti, non? Exacto. Era a mellor casa do mundo, que pasei a miña infancia, a juventud, todo, que pasei todo. As vacacións todas pasabas aquí, os fines de semana a maioría das viñas aquí cuidei os meus pais. Esta é outra parte da tua casa. Sí, esta era a entrada da casa. Ese trozo que hai aí é onde estaba a cabina, o primeiro teléfono que houve aquí foi que era público, estaba posto aí. Recordos de moitísimos anos aí. Pois con 3 anos, já teño 70, así que mira se son moitísimos anos. Esta era dos meus primos. Esta de aquí a que é alta, non? Sí, alta. Ya aí xe que lle quedou todo. Ya están os dous fundidos, o marido e a muller. E os nenos que viñen aquí moi contentos. E a segunda vivienda, co diñeiro que lle dan, que fai? O diñeiro que lle dan era ata 64.000, non sei se sabes tú canto lle dan. Eu sei que era de 60, non sei que, pero non che dan o que che dan para a primeira, imagínate para a segunda. Ese era o taller do meu pai. Aí era onde o meu pai, a cepilladora ainda está, pero esa cepilladora é dos anos 60. Eso, máis que nada, agora xa era un museo, porque había ferramentas de carpinteiro que viñeron de Cuba. Quedou todo aí enterrado. Tiña todo por aí, todo ardeu. Aí era a casa da miña irmá. Si vamos por aquí, esta é unha zona perigosa aínda. Polo medio do pueblo hai cachos que non se pode andar aún, porque limparon o exército, pero agora cas augas pois xa me preocupa máis. O tema este da auga, agora que xa leva semanas chovendo, temos causado problemas. Vostedes aquí auga potable? A ver, aquí de momento traen auga para beber. Traen embotellada. A auga corrente non a podes utilizar para nada? A auga non está para beber. Digamos para ver. Nin para cociñar, nin para limparse. Hai veces que non ven que en vez de limparte, suciate. Porque ven cinza. Ven máis cinza que auga. Ven todo así. Ayer fixo os 3 meses que tuvemos que escapar aquí por patas, como se suele dicir. Ahora foi onde controlamos e tocamos a campana para que marcharan para que os veciños... A campana da capela? A da capela, sí, tocamos aí a campana, pero vían ali o lume, pero dicían, está moi lexos, e digo, e non tarda ni media hora, non tardou media hora, tardou un cuarto de hora estar abaixo. Veu o lume por ali, por aí e por arriba, veu por todo, isto foi unha ratonera. Pero tivestes a santísima sorte de que ese camiño que tedes que estuvera liberado, porque podía ser que non. Se non nos houbera feito o alcalde de Villamartín o Enrique, pois nos quedamos aquí nunha ratonera. E aquí só que as temperaturas que houve que se quedaba xente.
Fiz aquela montaña de atrás, Vexo. ali era onde estaba un lume, empezou así, e foi así, eu vi que iba moi rápido, pero unhas llamas impresionantes, e foi rapidísimo, porque antes os lumes apagábanse, non chegaban nunca ao pueblo, sempre se apagaron no monte, pero é que, non sei, nin que lle botaran gasolina ao pueblo para arder da forma que arde. Que quixeran pasar os bomberos que non iban vir, porque aquí dixeron que non iba vir naide, porque aquí nós chamamos e dixeron que nos apañáramos, a última que chamou, dixo que nos apañáramos como pudéramos, que aquí non iba vir naide. Iso é textual? Palabras textuales, o que pasa que que tiñas que haberla grabado. Tú non pensas en gravar unha chamada? Había que gravar. Eu sentíme como se nos deixaran para que ardéramos aquí. As casas, que a xente toda. Se eu non controlo, ben ves que estaban comendo, eu tenho por controlar eso, porque vin así, pois viña comido ao meu marido, viñen aquí, marchei chamar á veciña. Por pouco non poden pasar xa alá na carretera, porque xa estaba atacando o lume por todos os sitios. Nin media hora. Nin media hora. Aquela casa que está sin arder, Sí. pois veis que ali hai un ladrillo para baixo, Sí. que sei, pois aquela casa arde. E para min que foi unha lapa daquela casa que foi polo aire e foi ao loxado, porque veis aquilo queimado é un cireixón, o que está atrás, é cireixón, ardeu por arriba, porque por abaixo non ardeu a terra, non ardeu o que había por abaixo. Foi todo polo aire, Bueno, foi todo polo aire. entre esa casa tamén o cireixón, e dices tú tamén a túa, pero por medio tamén está medio a da Ester, decía, non? Está un pouco máis abaixo, máis un aparte. pouco máis para lá. Pero ardeu ao rededor, que non se entende, ardeulle ao rededor, que incluso deron as tuberías do cuarto de baño, non ardeu. Aquelas casas, esta de aquí non ardeu, e ardeulle porque era todo ao lado. Eso que foi un caprichoso, que non está claro que a veces non se entende o comportamento. O comportamento do lume que non